Os cribados voluntarios que se están a realizar en Pontevedra non teñen a acollida que gustaría o Servizo Galego de Saúde. Segundo os datos da Xerencia da Área Sanitaria Pontevedra e o Salnés, as convocatorias rexistraron baixadas importantes na asistencia. De feito, dos 12 chamamentos realizados, só o do alumnado de primeiro de bacharelato do Instituto da Xunqueira 2 superou o 71% de participación. A resposta máis baixa foi a do cribado pro estudantado do Carlos Oroza. Estaban convocadas 348 persoas e só acudiron 96, pouco máis do 27%. Entre o pasado 30 de xuño e onte estaban citados 2.223 alumnos de centros educativos de Pontevedra e Poio e mozos de entre 17 e 20 anos de Poio e Marín. Finalmente participaron nos cribados 1.160 e entre eles detectáronse tan só 4 positivos. As probas puxéronse en marcha na área sanitaria para localizar posibles contaxios derivados do macrogromo de Mallorca. Tanto Pontevedra como Poio están no nivel medio de restricións e moi pendentes da reunión de mañá do Comité Clínico. Non se desbota unha suba das limitacións. Pois moi preocupados, non, de que a falta, non, ou estes contaxios que se produciron fora da cidade teñan un efecto rebote na nosa cidade onde a situación estaba controlada. Polo tanto, agardaremos a que esas restriccións das que ti falan se fagan efectivas para facer unha valoración e agardemos que non deteña o bo ritmo de crecemento da cidade e a volta á vida que estábamos tendo. O nivel medio de restricións afectou fundamentalmente a hostalería. Os locais non poden superar o 30% de capacidade no interior e o 50% en terraza. Ademais, non se permitiu a reapertura do ocio nocturno, que estaba prevista pro 1 de xullo.